Para elaborar a tapa, primeiro vamos a abrir a pechuga, estiramos aquí a peituga, salpimentamos e agora vamos a rellenar con bacon e queixo San Simón. E agora faremos un rulo e agora rematamos con forma de caramelo. E isto meteríamoslo ao forno sobre 15 minutos. Este sería o resultado. Entonces, ahora vamos a cortar unhas rodajiñas, botámoslle un pouco de azúcar para caramelizar. Xa teríamos aquí a nosa pechuga caramelizada e agora acompañámosla de 3 salsas. Esta é unha salsa de cebolla caramelizada, esta é unha salsa de pimiento de piquillo picante e esta é unha salsa de pimienta. E agora, para rematar, poñémoslle unha chips de plátano. Pois esta é esta tapa deste ano do restaurante La Barra, chamase a peituga do polvorete. Esperemos que veñades a probala porque puxemos moita ilusión en preparala, é unha combinación de sabores, esperemos que vos guste.